O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio en que pasei meia vida traballando, e con esta bella máquina escrevín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, vou deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independencia. Poeta. Galiza. O galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán. Eu nascín no Ferrol Vello, o Ferrol máis antigo, un bairro de pescadores. Bella praza mariñeira. Praza rachada e peixeira. Unha vegada por mes. Faste interior e labrega. Unha vegada na feira. As servas botan as xebras. A vaga do campo énchese, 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 énchese. énchese. Aínda lembro ben aqueles domingos de feira. Se a infancia é a patria do home, a miña patria é o Ferrol Vello mariñeiro, onde pasei os primeiros anos da miña vida. Uns anos que foron ben felices, mais tamén duros, moi duros. Morreron dous irmãos, un que tiña meses e o outro que xa morreu despois da mai. Este outro morreu despois da mai, que tiña 7 anos, me parece, o sea que 2 anos menos que ele ou 1 ano e pico. Era o que estaba máis próximo a ele, realmente pues, aparecen sempre xuntos nas fotos e tal, e, en fin, xa desde o principio estaron a ir á escola xuntos, conta ele e tal. En fin, entón morreron eses 2 irmãos e no medio morreu a mai. Ben. Entón, o pai casou con unha cuñada, unha irmá da mai, que era a madriña dos nenos, era a madriña, e que lle querían moito, e además que facía moita vida con eles. Normalmente vivían en pisos próximos, ou, en fin, sempre moi cerca, non? Que estaba viúva, era viúva esta señora, non tivera fillos, pero, ao cabo de algún tempo, pois, esta señora, efectivamente, caeu un estado, esperaba que ian ter un novo irmão, pero no parto morreu. Era unha nena, sacáronlle morta, en fin, morreu ela máis a nena. De forma que foi un golpe realmente ainda máis forte, non? Tal vez para o pai. Pero por outro lado, tamén esta etapa da infancia creo que deixa en Ricardo pois uns alicerces moi importantes. Por exemplo, unha vinculación coa cidade de Ferrol, moi intensa, unha cercanía con grandes figuras da vida de Ferrol moi variadas. El sempre decía que existía outro Ferrol, para resumilo nun adxetivo galego, un Ferrol da terra, un Ferrol tradicional, ao cal el estivo vinculado e que tamén lle proporcionou moitos elementos que despois desenvolvería no seu labor literario e intelectual. Xa de pequeno enormemente brillante, de un leitor de libros, de un devorador de libros inmenso, xa tiña de pequeno, xa lle puxo un gabinete, unha biblioteca, e entón ele pudo compensar esas deficiencias a través da literatura e dunha actividade extraordinaria, xa como autor novel, xa escrevendo todo tipo de poesía, de obras de teatro. Aínda vivía miña mai e todos os meus irmáns vivían, e enfrente traballaba o señor Pedro, o toneleiro.
Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado e eu confiaba na perenidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a custo podo lembralo. Esquecerío dentro de pouco se non escrevese estes versos. O Seminario de Estudos Galegos marcoume profundamente. A miña vinda como estudante á Universidade de Santiago data de 1926. Viaxei a Compostela desde Ferrol pouco antes de comezar o curso para procurar aloxamento. Só tiña 15 anos e xa usaba chapeu. Ao pasar por primeira vez diante da universidade, descubrínme devotamente nun xesto simbólico. Carballo Calero sempre se declarou membro da primeira promoción de Abogados da República, porque efectivamente o quinquenio destes seus estudos universitarios como alumno oficial foi 1926-1931. Despois el proseguiu xa por libre, desde Ferrol, os estudos de Filosofía e Letras, a que constituía a súa verdadeira inclinación, a súa verdadeira vocación. Cando chega a Compostela, encontra, para resumilo moito, que hai unha operación intelectual e política simultaneamente, que é o galeguismo organizado, que ten uns líderes, ademais, que o deslumbran, que ten unha institución que para ele é fundamental, que foi o Seminario de Estudos Galegos. Ele chegou a Santiago de Compostela e sentiuse deslumbrado. Sentiu a universidade como súa desde o primeiro momento, como a súa alma mater, como o seu destino, por así dizer, ¿no? Como o seu destino. E iso completou-no co Seminario de Estudos Galegos, onde encontrou unha serie de amigos que, como ele, pois, participaban nese galeguismo incipiente, que ia ter tamén unha, digamos, unha parcela cultural no Seminario de Estudos Galegos e unha parte política coa constitución do Partido Galeguista en 1931, se non me engano. Carballo ocupou lugares importantes nestas dúas entidades, non? Entón, nesa época, desenvolve unha actividade absolutamente extraordinaria, unha actividade que nos parece incomprensível do ponto de vista de hoxe para un home tan novo. Ao mesmo tempo é capaz de estudar dúas carreiras, a carreira de Direito e a carreira de Filosofía e Letras, e con premio extraordinario en ambas. E ademais unha persoa que xa vai tendo unha obra literaria importante, porque aquí publica na editorial Nós, do seu amigo Ángel Casal, os libros de poemas Vieiros ou O Xilenzo Axionllado, e, como digo, vaise convertendo xa nun escritor importante. Nesa especie de universidade paralela que é o Seminario de Estudos Galegos, vai ser decisiva na súa vida. Participa moi activamente nos traballos e nas actividades do Partido Galeguista. Ademais, é un dos redactores do anteproxecto do Estatuto de Autonomía que se realiza no seo do propio Seminario de Estudos Galegos. Temos aquí xa na cidade de Compostela os ingredientes fundamentais da súa personalidade e da súa dedicación futura. Nesta hora de cedo, un mendigo dormindo nun banco, o guarda, o sol e eu estamos sós. Partín para Madrid facer unhas probas que, interrompidas pola contenda civil, puden acabar 30 anos depois. María silencio. Eu roubaría no ceu a estrela de mel, na auga a estrela de prata para che roubar a fala. Ricardo Carballo Calero coñeceu a María Ignacia Ramos nos anos 20, cortexouna en Lugo, por eso aparece algún poema
dedicado xa a ela na súa primeira poesía, ou inspirado polas súas visitas a Lugo, como ese tan bonito que se titula Parque, pero logo, claro, a Guerra Civil motivaría que o seu matrimonio con María Ignacia Ramos fose verdadeiramente accidentado, non? Que era unha persoa un sentido do saber estar magnífico e dunha intelixencia, a verdade, creo que fora do normal. Despois de casar, e cando ela estaba embarazada da súa primeira filla, el vai facer as oposicións de ensino medio a Madrid. Nese mesmo momento está a Guerra Civil e Carballo Calero apúntase como miliciano no exército republicano, pasa 3 anos na guerra e logo pasa 2 anos máis no cárcere despois de ser condenado tras ser apresado en Jaén ao final da Guerra Civil. Tiña unha memoria prodixiosa, el tamén, pero era moi boa memoria histórica, xa a súa formación era de historiadora, entón dábanos información moi precisa de toda a historia, do que se chama memoria histórica, ou seja, a historia, digamos, política das persoas que apoiaron o réxime, as que non apoiaron, as distintas posicións. Ela aí era unha memoria magnífica. Despois de morto el, como lle sobreviviu varios anos, pois foi moitas veces a memoria de Carballo en relación con isto. Totalmente fundamental, en todo. Era a persoa que, claro, Carballo era un home moi pouco práctico para a vida do día a día. Despois, María tiña unha grande, María Ignacia, tiña moi doada a relación social. Carballo non era un home de sociedade, María sí. Unha muller absolutamente íntegra, firme e coa cabeza moi asentada para afrontar a dureza de todo o que lle veu en riba a partir de xuño de 1936. Cando Carballo volve coa súa muller, pasaran xa 5 anos, e coñece con 5 anos a súa primeira filla, Magalí. En Lugo casei e Lugo foi tamén a última cidade que me viu polas súas rúas en 1936. Dalí partín para Madrid a facer unhas probas para ingresar no profesorado, probas que, interrompidas pola guerra, só puiden acabar 30 anos depois. Recibín un telegrama en que se daba conta do nascimento da miña filla uns momentos antes de que ficase cortada a posibilidade de contactar coa Galiza, e lembro que o texto dicía: María, moi ben, Magalí, moi guapa. A guerra estala, el recebe unha especie de carta, por así dicelo, onde se lle notificaba pois que a súa filla acababa de nacer e el estaba xa iniciándose ese golpe, xa non podía voltar para atrás e tiña que, el decide unirse á defensa da República e entón serán 5 anos, se mal non lembro, que estará separado da súa muller, da súa filla, non saberá nada delas. Claro, el teme pola súa saúde, pola saúde delas, mesmo pode chegar a pensar se están vivas, se non. E despois, claro, xa se enteira a forza de como é a situación aquí, na Galiza, o cal é, naturalmente, un outro motivo de angustia ou de preocupación. Non sei se matei. Estiven na trincheira. Non vin o meu inimigo. Disparei. Non sei se matei. Fun ferido, mas non sei se matei. Toupa cega, non teño outro ollo. Que ollo do meu fusil. Se cadro ten visto o meu inimigo. Olladas de fogo crúcense entre os dous. Eu e o meu inimigo. Fun ferido. Eu non sei se matei. Aí é o momento, en Valencia, onde se ven el, Castelao e el, é o momento en que Castelao acariña
a ilusión de poderlo levar con el a Buenos Aires, sendo, neste caso Castelao, ministro plenipotenciario da República, e que el, que Carballo Calero poda acompañar e poda, por tanto, este feito facilitar o reencontro familiar. Carballo Calero iría como xurista para auxilialo. Esta posibilidade frústrase nun cambio de presidencia e de gabinete de goberno, de gabinetes ministeriais da República. Milicianos ceñosos, carrancudos, están á espreita, felices por poder esquivar por algún tempo o campo de batalla, dispostos a descarregar sobre ti as súas pistolas. Como puidemos viver? As bocas das metralletas apontándonos e os sacristaos pasando lista ás portas das igrexas. Cando saín do cárcere militar de Xaén, regresei ao Ferrol e dediqueime ao ensino privado. Estaba en liberdade condicional, cunha vida moi limitada. Tiña que presentarme cada pouco tempo diante das autoridades franquistas. Os que tiñamos os antecedentes que eu tiña daquela, éramos unha casta de cidadáns de categoría inferior. Durante todo ese tempo non saiu da zona de Ferrol, dos arredores, e só unha vez que morreu o sogro en Lugo, entón sí, tiña que pedir permiso e tal, e nese caso, pois claro, era unha circunstancia especial, deronlle permiso para ir a Lugo, pero fora diso, pois só por ali na torna á ría de Ferrol, foi o que pasou ese tempo, eses anos. Margarida, claro, xa é unha nena de 5 anos ou case 5 anos, cando se poden coñecer pai e filla. E para ela di que claro que era un señor que vía nas fotos, nada máis, de maneira que, claro, iso xa ten de seu para ambos unha emoción engadida, claro. Primeiro, porque está en liberdade condicional. Segundo, porque ten que presentarse nos xulgados cada mes. Terceiro, porque non pode recuperar o seu posto de funcionario do Concello. Non pode exercer a docencia, digamos, nun centro público. Entón, ten que dedicarse ao ensino privado en varias escolas e colexios de Ferrol. Pertencía a unha caste de malditos. E, por tanto, claro, unhas condicións penosas de vida ou moi, como digo, moi vixiadas e moi controladas. Chama a atención, por tanto, nestes anos que el teña unha manteña viva esa dedicación literaria de servizo á cultura galega. A volta a Ferrol foi un momento duro no sentido en que as persoas que estaban ali xa podemos dicer que estaban adaptadas xa á situación en que estábamos a viver, e Carballo chegaba de estar encarcerado, de estar totalmente isolado. Tentou encontrar algún tipo de traballo, non? Algún tipo de ocupación laboral para sustentar a familia, fundamentalmente, e para axudar a súa muller, que era que traballaba. Supoño que inicialmente vivirían basicamente co soldo dela, non? E ao mesmo tempo para, creo eu, retomar os contactos cos amigos galeguistas. Un fungueiro na man direita, unha lanterna na esquerda e un coitelo entre os dentes. Avanto pola furna tenebrosa, obediente a man ruda e invisível que empurra no meu lombo. Ensinábamos para a vida e non para a escola. En 1950 fíxenme viciño de Lugo, onde traballei arreo no ensino privado durante 15 anos como profesor e director do Colexio Fingoi, e mesmo deixei ali algunhas sementes que foron dando frutos ao longo dos últimos anos.
En Fingoi, especialmente, saíron moito profesorado, e eu penso que tivo que ver o espírito do colexio, que ten moito de Carballo e de Don Antonio, e despois, claro, o labor xa docente de Carballo, que claro, que a xentes é indiscutível que incidiu moito na vocación docente de alumnado. Coñecín a Carballo Calero cando era nena, moi pequena, estudante de primeira ensinanza, o primeiro ensino no Colexio Fingoi, que el dirixía en funcións, porque non podía ser o director oficial, por ser unha persoa represaliada. E despois deume clase de gramática española, de lingua española, en primeiro curso de bacharelato. Digamos, utilizaba elementos irracionais, aparte dos racionais, para atraernos ao amor das cousas. Xa era un home con unha fortísima e enorme sabedoría e sensibilidade derivada desas dores terribles que padecera e desas leccións de vida, non? Tremendas. Era un supervivente. Ele se retira a Fingoi, onde tiña unha vivenda para ele e para a súa familia. A muller vai tamén para Lugo, acaba indo para Lugo tamén, e acaban, a vida familiar acaba sentándose ali en Lugo, na cidade das murallas, que foi sempre unha cidade moi importante para Carballo. Pudo lle valer, por exemplo, de coñecimento e de experiencia, xunto coas historias ouvidas a propia familia, para levantar o clima, o contexto da súa novela A xente da Barreira, que é de ambientación lucense, do interior lugués. E ao mesmo tempo permitiulle traballar intensamente tanto na criación como na investigación. Pensemos que nesta época en Lugo Carballo fez o tese de doutoramento. No ano 1950, con A xente da Barreira, pon en marcha outra vez a maquinaria da novelística en galego, despois da fenda da Guerra Civil. A contratación por parte de don Antonio Fernández López, o creador propietario do Colexio Fingoi, esta contratación de Carballo Calero supón naturalmente unha vantaxe, unha mellora evidente, a pesar de ter unha carga de traballo descomunal. El non saía de Fingoi, saía, cando ia a dar conferencias a Coruña, a Ourense, porque si, tiña actividade como conferencista por Galicia na época en que estive final, cando xa o réxime estaba máis aberto, claro. En Fingoi teño as lembranzas dunha persoa moi serio, nas aulas moi exixente, pero moi ameno. Teño recordo da exixencia que hoxe agradezo. Na historia da dramaturxia galega, as representacións do colexio, nesa posguerra tan escura que se viviu, pois son como ocupan un lugar importante porque era o xénero máis controlado. Como se sabe, calquera ditadura, non só a franquista, calquera ditadura controla o espectáculo. Lugo, alta acrópole de claridades e purezas, como lle chamou Otero Pedraio, sorprendíame polos seus duros invernos. Non estamos sós. Depois de 30 anos de ausencia do ensino oficial polo ostracismo franquista, por fin retornei ao ensino público e fíxeno na miña amada Compostela. Primeiro no Instituto Rosalía de Castro, e tamén, depois, dando lingua e literatura galegas na Universidade de Santiago, onde, pasados os anos, me acabaría xubilando xa como catedrático. Chamado por don Abelardo Moralejo Laso
o seu antigo profesor de latín para ocuparse da docencia de lingua e literatura galega como materia optativa en filoloxía románica e tamén en historia. Ese mesmo ano, el pode opositar xa, porque xa foron cancelados os antecedentes penais, as xuntías de ensino medio, obtén o número 1 e, por tanto, a posibilidade da praza no Instituto Rosalía de Castro de Santiago de Compostela, o que lle permite conciliar esta docencia coa docencia universitaria, cuxo salario, cuxa remuneración era moito, moito pequena, moito escasa. E ten que, en certo modo, recomenzar a súa vida, cousa que fai cunha grande dignidade, e, en fin, o paso do tempo foi arranxando a situación ata chegar a convertilo no primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Santiago de Compostela. E aquí tamén, como sempre, desenvolve unha actividade entre o ano 65, que comeza a súa docencia universitaria, até o ano 80 que se xubila, unha actividade frenética. Lembremos que ele é membro tamén da Real Academia Galega desde o ano 58, membro numerario, e tamén atende moitos compromisos da propia Academia Galega, pero aquí na universidade pois vai loitando, en definitiva, porque o galego consiga un estatuto como lingua e os estudos asociados a ela, e vai loitando para que finalmente exista pois unha titulación, un departamento. Don Ricardo encontrou seguramente na xuventude o apoio ás súas ideas que non tiñan dos seus conxéneres máis vellos. En don Ricardo Carballo Calero o ideal ocupaba o lugar central. Foi o primeiro profesor do que tiñamos primeiro unha información da lingua culta, e despois unha sistematización de historia da literatura galega dende a Idade Media ata a contemporaneidade, que significaba viaxar de algún xeito pola historia de Galicia. Temos que pensar que naquele momento pouca información tiñamos fora do que podían ser rexistros fora dos circuitos oficiais. E Carballo Calero era pois o referente, por tanto o profesor de todos nós. Os ollos múltiplos e insones de Medusa fixos en nosa espreita, as bocas das metralletas apontándonos, a censura postal fatídico agoireiro, lendo as nosas entrañas, os sacristaos pasando lista ás portas das igrexas. Depois de moitos anos dedicados ao estudo do galego e moita reflexión sosegada, cheguei a unha conclusión. O galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán. Ou somos unha forma do sistema occidental ou somos unha forma do sistema central. Non hai outra alternativa. Un galego en oposición á vez ao portugués e ao castelán é imposible. Deste xeito seríamos o que somos. Voltaríamos a ser quen fomos. O romance máis occidental non esnaquizado en dous anacos isolados, senón reintegrado nunha unidade sistemática que non exclui a autonomía normativa. Eu penso que era a voz que todo o mundo esperaba. Todo o mundo estaba esperando a ver que dicía Carballo Calero sobre aquela proposta ou sobre aquel debate entre esas propostas que surxiran a principios dos anos 70. Pois no ano 75 ele escreve un artigo, La Voz de Galicia, que se chama Ortografía Galega, penso que foi en agosto, en xullo, en agosto, e inmediatamente despois, dali a 2 ou 3 semanas, escreve outro que se chama Galego-Portugués ou Galego-Castellano, tamén en La Voz de Galicia. E aí sitúase claramente do lado do reintegracionismo. Eu creo que hoxe, cando a Academia decidiu que Carballo Calero era a persoa axeitada para o Día das Letras Galegas, realmente na Academia esa idea xa existía de moito atrás, non en todos os académicos, porque non hai unanimidades, pero non a maioría cada vez máis maioritaria, non? E se cadra procurábamos
o momento para podelo presentar. E tamén a apertura dese debate que eu creo, desa reflexión necesaria que eu comparto, de que a lingua galega non está soa no mundo, era unha frase del. Non somos unha lingua local, somos unha lingua integrada nunha gran familia. O galego que hoxe escrevemos e o galego que hoxe celebramos, por exemplo, nas letras galegas, e o galego que editamos, o galego que vos coñecedes, o galego que tú coñeces, non? Pois básase na historia literaria dos 2 últimos séculos, desde que Rosalía comezou a escrever en galego até a actualidade. E básase na ortografía que utilizaron todos eses autores. E básase na tradición literaria que se construiu a partir de Rosalía de Castro nas 4 provincias galegas, non? Da Comunidade Autónoma Galega. Mas os reintegracionistas pensamos que debemos ter en conta, para construir o galego, por exemplo, para darlle unha ortografía, para utilizar un modelo para facer a súa gramática, debemos ter en conta non só esa parte da historia do galego, sino a historia de todo o galego portugués, desde a Idade Media até a actualidade. E non só o territorio das 4 provincias galegas, sino tamén o territorio externo a esas 4 provincias galegas. Eu, de todas maneiras, como son tan bella, son da xeración en que isto non se puña en dúbida. Nos anos 70, eu lembro persoas que non eran nacionalistas, eran simplemente persoas galegas que se dedicaban á política mellor, mas non eran nacionalistas, que cantaban as canzóns de Luis Cilia, para por un caso, pero como se fose unha música galega, e cantábamos todos o Xosé Afonso, e a ninguén lle pasaba pola cabeza, a ninguén, que non pudese ser a mesma lingua. Iso foi despois intereses do poder de dividir 2 comunidades lingüísticas, iso foi un interese do poder. Del terían feito outra especie de castelao en cuanto a representación do país, se tivese entrado por aqueles camiños que querían o oficialismo. Mas eu non ia dicer o que non pensaba, por moito que algunha xente non gostase das propostas reintegracionistas. Como sabedes, fun preso por defender o meu ideario, así que non ia traizoarme daquela altura da miña vida, por moito que o oficialismo me excomungase. O humor e a retranca son as mellores armas que temos. Aínda lembro o día en que o daquela reitor da Universidade de Santiago nos levaba no seu carro a min e ao presidente do Instituto da Lingua Galega. Despois dun longo silenzo estoupou por parte de Constantino, que era un home, digamos, menos discreto a hora de expresar os seus pensamentos. Entroulle directamente a Carballo dicíndolle, pero parece mentira, Ricardo, que ti estes defendendo a transformación da nosa ortografía na ortografía portuguesa, etc. etc. Entón, recordo perfectamente, don Ricardo respondeulle algo que a min deixoume totalmente abrallado, pero que logo interpretei, por suposto, en clave irónica. Mais ou menos don Ricardo dixolle: Constantino, o problema é que ti non comprendes cal é a miña posición. A miña posición é que este avance ortográfico non sería máis que un paso adiante para que o rei de España reclamase a coroa de Portugal a que ten dereito e, en consecuencia, construísemos aquí na Península Ibérica un Estado forte. Tiña moito sentido do humor, eu me tiño rido moito con Carballo, que, por certo, cando se ría, desaparecían os ollos da cara. É dicir, cando nos reíamos moito, as arrugas e como se lle pechaban os ollos co riso motivaba que lle desapareceran absolutamente, non? Entón era moi hilarante, efectivamente, verlo nesa actitude, non? Tan simpática. Carballo fixo tamén nese sentido un esforzo monumental, onde sacrificou moitas cousas. Sacrificou o seu propio estatus de escritor consagrado, por unha proposta que moitos entendían que era revolucionaria e outros mesmo que era descabelada. Carballo merece, eu creo, un respeito e unha consideración, e o mellor é acercarse a él e lelo directamente para ter
unha opinión propia, sen intermediarios. Unha lingua non pode perpetuarse se non se exercita. Unha lingua non pode realizarse se non se proxecta sobre un mundo real. Se queremos de verdade que o galego viva, temos que facelo viver todas as vivencias da sociedade actual. Falamos por derradeira vez na noite de Reis, o 6 de xaneiro de 1990. Ele estaba en Lugo. Ao día seguinte ia ir a Ferrol para receber o nomamento de fillo predilecto da cidade, por parte outorgado por unanimidade por parte do Concello. Esa foi a derradeira vez en que falei con el. El tiña como unha necesidade de estar na vida até o último momento, cando xa non podía falar, cando xa non podía falar. Pois penso que foi no sanatorio o día que lle dixeron que a cosa era inminente, estábamos xuntos, e nese momento entrou a muller, dixome, Elvira, podes sair un momentiño. E efectivamente, claro, lógicamente saín e, pois eso, diría a muller as pésimas noticias e despois despedíme del e creo que foi a última vez. Aquí me tes, querida, esperando a Godot. O mellor chega a noite e eu xa canso, dúrmome, e el acode en cuanto durmo. Pode chegar cando menos se espere, debo velar para atendelo, pois.